Bueno, isto naceu xa hai aproximadamente uns máis de 10 anos, onde foi un proxecto familiar, onde xuntamos gastronomía e campo, que son dúas das paixóns que temos, pois, tanto meus pais, meu irmão e máis eu. Bueno, eu creo que no restaurante España pois ofrecemos unha cociña galega, un poquinho posto ao día, donde para nós o primordial e o importantísimo é a materia prima, materias primas pois de cercanía, de tempada, e ao final pois queremos transmitirlle eso ao cliente, non? A terra, o produto, o paisaxe, a época do ano e que se sinta en Galicia. E meu pai, pois, ahora mesmo é o encargado de todo este proxecto dos bois e os trata cun cariño, pois, impresionante, non? Bueno, eu creo que estamos moi identificados con este selo de Garantía de Galicia Calidade porque representa un poquinho o que somos, non? Transmitir, pois, eso, o terreo, a cultura e calidade, por suposto, que estamos sempre na procura da máxima calidade en todo, non? Tanto na cociña, no servicio, no ambiente, en todo o que ofrecemos.